coherencia simbólica ao longo de todo o libro. Imos seguir falando de poesía e de poemas, pero non será xa contigo, Chus, sino con Alberto Momán, que esta semana ocupa a páxina poética. Rematamos aquí, se che parece, Baldo Ramos, Cartas dende o Esquezo, publicado por Galaxia na colección do Embate. Chus Nogueira, moitas grazas. Ata semana. Ata semana. Examino a miña postura, coas pernas abertas e os ollos cravados na baixa calidade das imaxes lixeiramente desenfocadas. Acompaño os movementos rítmicos coa soltura propia dun operario inmerso nunha cadea de produción en serie. Agrédome, a cada intre con máis forza, en canto escoito a vida pasar fora máis alá das persianas baixas da sala de estar. A soidade ten ese nome de traición autoinflixida. A soidade é esa linguaxe non verbal que dá na tona da pel, como metáfora, así como outras vísceras. Tripas é o novo poemario de Alberto Momán e o outro preséntao como a un espirse no cru inverno dunha periferia. Sempre considerei que na poesía, a narrativa é outra cousa, no? Pero polo menos na miña poesía había unha parte importante de terapia, no? De intentar descifrarme a min mesmo, de intentar lerme a min mesmo, entenderme a min mesmo, non ese autocoñecemento. Pero ese proceso de facer visibles esas tripas remata aquí. Para min tripas veu a concluir, decir, chegar un momento e decir, mira, este camiño xa non, consideraba que xa non me facía falla, decir, xa tiña outra bagaxe e outra facilidade para mostrar as miñas emocións e non necesariamente ocultarme por trás das páxinas, ¿no? Entón, para min, tripas é moi importante porque significa un punto de inflexión, decir, significa ata aquí cheguei, ata aquí chegou esta parte da miña vida que foi moi necesaria, ¿no? Pero agora xa son libre, non? Xa me libero, xa estas tripas xa están fora, ¿no? E agora toca empezar a facer outras cousas, ¿no? Belagua publica en edición bilingüe Tripas. É un libro dividido en 6 apartados. Cada unha delas son momentos, intervalos da miña propia vida e que instantes que, bueno, de algún momento me marcaron. É un libro de proceso longo, quero dicir que non é un libro escrito todo seguido, sino que foi escrito en anos, tamén abandonado durante algún tempo, despois volver a retomar, e chegou un momento en que vin esas partes, vin que podían encaixar, porque é un pouco a dinámica de escribir sempre o mesmo libro, non? É dicir, vamos avanzando, ou polo menos eu vou avanzando, ou iba avanzando neste proceso de capturar instantes. Chegou un momento no que me din conta de que sí que había unha unidade, sí que había unha progresión, que era unha evolución de min mesmo, e decidín reunilos para formar un único volume. Eses momentos, esas marcas, levan por título en Tripas Arrabalde de Silencio, As fronteiras do medo, Falamos, Periferia, 40 aniversario e Maianca. Maianca é unha parroquia de Oleiros, non? Pero salvando iso, é un espazo e un non espazo, é dicir, é un espazo no sentido de que esa Ítaca, ese tempo, ese lugar ao que desexamos chegar de alguma maneira e ao que nunca damos chegado. Entón, nese sentido, convírtese nun non lugar no momento en que asumimos que non vamos chegar nunca, é dicir, que non se vai a quedar esa Ítaca, é dicir, que vamos a quedar polo camiño, non? E despois está, a partir de desfacerse desa idea de alguma maneira, de intentar que esa idea desapareza, non? Que non é un proceso fácil tampouco, porque é un desexo que está moi arraigado e que é moi fondo, non? Por lo tanto, desfacerse dele é bastante complexo. A memoria é fundamental e, sobre todo, en todas as partes, non? Probablemente máis na primeira parte, no que paga unha reflexión xustamente sobre a memoria e sobre todo sobre esa perda de memoria, non? Como se perde unha realidade simplemente polo feito de que esa persoa que experimentara esa realidade vai perdendo a memoria, non? Alberto Momán é poeta, é narrador, editor, activista literario, que procura abrir camiños da súa escrita a outras latitudes.
Ten unha novela traducida ao italiano e con Tripas procuraba chegar a un lectorado da outra beira do Atlántico. Logo de conversas con editoras argentinas e colombianas, Belagua publica Tripas en edición galego e castelán. Tamén para darlle certa amplitude, non, ao texto, no sentido lingüístico, incluir as dúas versións para, bueno, pois xa que non podía chegar alén do océano, pois en algún momento darlle esa oportunidade, non? Ter unha mostra do meu traballo que poder levar por aí allá. Tripas de Alberto Momán, esta semana na páxina poética do Diario Cultural. Son as... Coherencia simbólica ao longo de todo o libro. Imos seguir.